Eu entro a formar parte da UPG no ano 67, aproximadamente. Aquela era unha organización que se acaba de fundar, había 2-3 anos, e no ano 67 eu incorporome a esa organización e son unha rara avis, porque ata entón na UPG a xente era dun nivel económico alto, medio alto, eran intelectuais, era xente da pequena burguesía definitiva, e eu proviña pois, dun barrio de Vigo que se chama Teis, polo tanto as miñas orixes son humildes, as miñas orixes son de extracción obreira. O que ocorre é que eu, aínda vivindo como vivín, moi próximo ao movimento obreiro, pois dos asteleiros que había ali, e moitos veciños militaban en sindicatos e partidos clandestinos, que era o único, era o Partido Comunista e Comisións Obreiras. Eu optei por un proxecto totalmente distinto, que era conxugar a defensa da identidade do país e a defensa das clases sociais. Digo, das clases populares no país. E ese proxecto foi o que se foi transformando en moi pouquiño tempo nunha OPG distinta ao da súa fundación, onde xa se incorpora moita xente de extracción obreira, de extracción popular, e a min tocoume, pois, durante un período longo, prácticamente dirixir ese partido, na clandestinidade. Fun consciente do tempo en que me tocaba vivir, o que nós tiñamos que facer para superar un déficit de tradición, de loita que non tiñamos. O nacionalismo non a tiña, había unha loita cultural alrededor do que foran Galaxia e todos os despoxos do Partido Galeguista despois do 39. Houbo que construir todo de novo, reformular unha filosofía, unha estrategia, unha táctica, formar cadros, crear infraestructuras. Pois ese foi un traballo titánico no que estive durante moito tempo dedicado a él. As candidaturas democráticas que se presentaran ás eleccións de maio do 79 estaban sumamente ideoloxizadas, pero faltáballes un sentido práctico. Había moito ideoloxema, moita teoría, pero, claro, a xente que se presenta nesas candidaturas non tivera experiencia política nos concellos. Así é que chegan aos concellos e atópanse con unha maquinaria funcionarial herdada do franquismo, unhas leis aínda franquistas. Era moi difícil para aquela xente con moi pouca experiencia definir unha política municipal que fose máis aló dos meros xestos, porque o que había eran moitos xestos, pero había pouca capacidade para operar. Tamén é certo que as corporacións locais non tiñan medios económicos daquela. Por lo tanto, había que suplirlo todo eso ca imaginación e facer algo que a mí me parecía, como funcionario, e así lle lo propuxen aos políticos en Redondela, había que facer algo que suplise eses déficits dos que estou a falar. E o primeiro que había que facer era, dentro dos concellos, o meu xeito de ver, mentras non houbera medios económicos para facer camiños, saneamentos e outro tipo de equipamentos sociais e públicos, había unha gran tarefa, que era a de restaurar culturalmente o país.
Eso podíase facer con pouco diñeiro e só abondaba que houbera imaginación. Así que o meu traballo durante moitísimo tempo en Redondela estivo a impronta da imaginación, non do diñeiro, porque as grandes actividades que eu desenvolvín ali non precisaron de grandes orzamentos. Era simplemente coñecer a realidade deste país, diseccionala, establecer prioridades e ver aquilo que podía ser a curto, a medio e a longo prazo obxecto de grandes transformacións. E iso foi o que fixemos en Redondela. Hai que situarse no contexto do proceso da recuperación da identidade en Galicia. A recuperación da identidade en Galicia sempre foi unida única e exclusivamente ao ámbito literario. Os nosos escritores contribuíron a crear un imaginario literario moi importante. Nós temos escritores que teñen unha dimensión universal, como Cunqueiro, Celso Emilio e outros máis, e indo moito máis atrás, hasta Mendiño é un personaxe universal. Pero un país, unha cultura, non se pode manter só no aspecto literario. O instrumento da literatura non é sempre o indicado para galeguizar a outros sectores. E iso demostrouno o paso do tempo. Hoxe atopámonos con unha realidade que eu xa albiscaba aí varias décadas atrás. O número de lectores vai diminuindo. E no canto van ampliándose outros sectores que se desinteresan da literatura como ferramenta única para a galeguización. A iso hai que unirlle tamén que hai un certo fracaso no ensino. Nunca Galicia tivo tantos medios humanos como tivo e ten con tantos profesores e medios económicos para crear unha galeguización efectiva no ensino. O último informe, elaborado polo Consello de Cultura Galega, ven demostrar o que eu decía hai tempo, que ocorre que era un heterodoxo entón, e estaba mal visto cando decía estas cousas. O ensino foi unha frustración, porque houve moitos profesores, pero andivemos escasos de pedagogos, que son dous conceptos ben distintos. Vexamos para a República Española. Cada profesor na República Española foi un auténtico pedagogo, porque dinamizou unha sociedade que acababa de sair da Idade Media, alfabetizándoa, pero dándolle claves para entender a realidade na que estaba aquela sociedade. Por iso o franquismo soubo que o magisterio era un dos inimigos principais e así acabaron moitísimos mestres e profesores de entón mortos. Hoxe, no suposto de que houbera un golpe de Estado, os profesores non serían o inimigo dos que deran ese golpe. Non. Así é que, se o ensino fracasou e a literatura perdeu a influencia que tiña, os demais sectores sociais había que galeguizalos. E galeguizalos implicaba achegarse a eles, tender pontes, crear alternativas, formular propostas de galeguización para todos eses sectores. A policía, a Garda Civil, teñen unha obriga institucional que é garantir os dereitos públicos dos cidadáns. Aí había un déficit de galeguidade e nós entramos e conseguimos que, de alguna maneira, nun momento, as chamadas forzas represivas para aqueles que acuñaron dunha maneira indefinida ese concepto, pensaron que ese sector non había que galeguizalo, porque eran enemigos per se do galeguismo. Iso é unha aberración, porque se incluso desde un planteamento soberanista, independentista, un Estado ten que ter policía, e a policía ten que ser galeguista. O empresariado
pois desde unha óptica de clase, pois o empresario é o inimigo do proletariado, pero é que se non hai un empresariado galeguista ou que sintonice, o que nós teríamos, e ese era o que me preocupaba a mí, era un país desvertebrado, descohesionado. E un país hai que cohesionalo, hai que vertebralo. Se non hai vertebración, non hai cohesión social, cultural e nacional, é imposible elaborar un proxecto político, porque en todo caso os proxectos políticos que se elaboren teñen que pasar necesariamente por atender a cada seu sector. Creo que o nacionalismo galego contemporáneo, que tivo ese Big Bang hai 4 anos, máis ou menos, foi debido a esa cegueira, a esa maneira de entender que un país necesitaba un único partido nacionalista. Eso foi unha aberración que hoxe estáse pagando, porque os partidos políticos nas sociedades incluso moi modernas como en Cataluña e Euskadi, aí había 3, 4 ofertas de partidos nacionalistas que cada unha, atendendo ao seu sector social, de cando en vez conversen en obxectivos comuns. O que non pode facer un único partido ser ás 9 da mañá o partido dos pequenos empresarios, ás 11 da mañá dos labregos, ás 12 da mañá de non sei que máis, e ás 8 da noite un partido marxista-leninista. Eso rebenta e escacha, non ten sentido. Claro, eso foi o que de alguna maneira determinou que hoxe Galicia estea onde está, marcando diferenzas con Cataluña e Euskadi, onde esas sociedades están máis vertebradas, máis ordenadas, e a nosa está desordenada, descohesionada, esfiañada, porque non houbo axentes vertebradores, porque non se quixo que houbera axentes vertebradores, que iso hai que decirlo tamén, e nesto hai culpables. Houbo xente que non quixo que houbera axentes vertebradores, axentes sociais que, con proxectos moi definidos e moi concretos, foran complementarios, pero preservando sempre a súa capacidade de autoorganización para definiren os seus proxectos políticos. O non haber eso, estar castradas esas posibilidades, pois eu creo que temos un país realmente que ten pouco que decir no concerto das nacións do Estado, ten pouco que decir e que contar. Aínda así, eu son dos que creo que neste país hai humus antropolóxico, e ese humus antropolóxico está no empresario, está nun xuíz, está nun policía que é galego falante, nun comisario de policía que é galego falante, están moitos sectores. Nós o que pretendimos con estes colectivos de Galeguizar Galicia foi xerar dinámicas de converxencia. E esas dinámicas de converxencia teñen que facerse con un denominador común, que é o respeto pola identidade cultural e lingüística deste país, e aceptar un modelo de país onde sexa posible que convivan distintas expresións político-ideolóxicas sin que sexan excluintes. Nós, e eu en particular, xa no ano 1982 intentáramos promover no Parlamento de Galicia, daquela estaba en Fonseca, un debate alrededor da política lingüística. E hubo un amago de debate de política lingüística que está recollido nas hemerotecas do Parlamento, no diario de sesións. O que ocorre que os intervintes naquel debate, uns por activa e outros por pasiva, frustraron-no. Uns porque dende plantexamentos excesivamente conservadores chegaban a decir que en Galicia non tiña que haber política lingüística, decía o señor Barreiro Rivas aquel día. Eso sería dirixismo, dicía él, non? Claro, dito así, naquel Parlamento, pois era
cando menos lamentable, porque a acción dun goberno, tal e como establece o Estatuto de Autonomía e a propia lei de normalización, é artellar unha política lingüística e dirixir a política lingüística. Houve outras dúas formacións políticas que había ali, unha que entón chamábase BNPG, tiña un planteamento excesivamente infantil, pouco realista. O Partido Socialista nunca se definiu por ser un partido autonomista, polo tanto era un discurso pouco definido. O único que acertaba naquel Parlamento era un grupo que se chamaba Esquerda Galega, que tiña de voceiro parlamentario a Camilo Nogueira, que pódense ver nos diarios oficiais do Parlamento as iniciativas parlamentarias, algunhas, pois teño que dicir que as fixen eu, polo menos ian a establecer criterios de actuacións. Logo, desde entón para aquí, desde esas datas para aquí, bueno, fonos sucedendo persoas na Dirección Xeral primeiro, logo chamouse a Secretaría Xeral de Política Lingüística, houbo de todo, pero eu creo que se insistiu moito no tema da educación daquela e no da literatura. Entón non se argallaron estrategias para galeguizar outros sectores, por eso nós estábamos aí e desde a Xunta de Galicia non se entendía que nós puidéramos estar galeguizando outros sectores cando o tradicional era o ensino e axudas editoriais, a chamada literatura infantil, que se chegou a apostar por ela e a pensar que aquilo iba a ser dunha grande transformación do país. Pasou o tempo, non houve transformacións e agora me parece que volvemos outra vez a acentuar moito a importancia da literatura infantil como un elemento de galeguización. O informe do Consello de Cultura Galega é clarísimo, non? O fracaso destes intentos, destes paus de cego, non serven para nada. E que creo que se algo conseguimos foi que se nos fixese caso e que se elaborase un plan de normalización lingüística, polo cal estivemos piando moito tempo. Incluso nese debate ao que eu facía alusión, falaba un deputado de crear un plan de dinamización lingüística. Ai non, pasou, que decía o outro, aprobouse, quedou en agua de borrallas. Bueno, agora a Secretaría Xeral de Políticas Lingüísticas recuperou o plan de normalización no ámbito socioeconómico e con eles estamos colaborando na medida en que acertemos na elección dos obxectivos. Nós temos claros, hai varios sectores nos que hai que incidir. Ademais demostramos que en pouco tempo fomos capaces de crear unha galeguización do sector, por exemplo, no sector vinícola, que ninguén pensaba, non daba un peso porelo, e conseguímoslo, pero que estamos conseguindo agora que outros sectores agroalimentarios se galeguicen. Por lo tanto, cando a economía dun país fale ese idioma, estamos salvados, senón estaríamos nun proceso de latinización. O latín ten grandes obras literarias e filosóficas, pero non foi a lingua da economía, por iso deixou de ser unha lingua de uso común. Os medios de comunicación xogarían un papel fundamental, pero volvo de antes. Un colle os periódicos de edición papéis, non? E as páxinas de cultura están dedicadas na máis que a literatura. É un señor que escribiu pois un poemario, ten nesas páxinas deses periódicos ás veces unha páxina inteira para falar do seu poemario. E, sen embargo, nós temos constatado que hai empresas que xeran emprego, xeran economía, e non damos conseguido que os medios de comunicación lles presten atención. Prestanlle atención
algo que son 500 exemplares e non a unha produción, o mellor, de 100.000 elaborados, etiquetados en galego. Pois isto é o que nos preocupa. Por lo tanto, os medios de comunicación terían moito que fazer, pero terían que reorientar o concepto de cultura entendendo na súa transversalidade e non no ámbito literario. Porque hoxe hai suplementos nos periódicos dedicados á literatura, pero é que non hai maneira de ver que os medios de comunicación lle presten a debida atención a quen editando 200.000 etiquetas en galego dun viño que vai por todo o mundo e que leva a lingua nosa cara fora, non se lle dá importancia e dáselle, insisto, e que me perdoen os que sei que se enfadan cada vez que o digo, a un poeta que editou un poemario de con unha edición de 500 exemplares. Pois, home, pois non. Sinceramente non. Hai que empezar a dicir as cousas e a non ter medo. Que este é o gran problema. O nacionalismo carece de autocrítica. Se fose autocrítico, entón estaría a repensar o país. Pero non se pode repensar o país se non se autocrítico cos vicios e cos defectos que se veñen sucedendo dende hai moitas décadas.